Xosé Neira Vila será o pregoeiro da 30 edición da Feira do Viño de Chantada. O escritor e periodista Pontevedresa é autor de Memorias dun Neno Labrego, unha das obras máis representativas das letras galegas e probablemente tamén das máis lidas. Conta cunha ampla obra narrativa, con títulos como Xente no Rodicio, Remuiños de Sombras ou Querido Tomás. Amosan un realismo social crítico de Galicia, onde, en moitos casos, se trata a emigración sufrida polos galegos. Unha situación que tamén tivo que afrontar Neira Vilas que marchou para a Argentina no 1949 a idade de 19 anos. Logo trasladouse a Cuba, onde desenvolveu parte da súa labor literaria. Tras 30 anos na illa caribeña regresou a Galicia. Estableceuse en Grés, onde dirixe a fundación que leva o seu nome. Un persoeiro que recibiu numerosas distincións, entre elas doutor honores causa polas universidades de a Coruña e La Habana, premio da crítica española de narrativa e premio da crítica galega de ensaio. Foronlle concedidas tamén a medalla Castelao, o Pedrón de Honra e Celanova Casa dos Poetas. Deste xeito, a 30 edición da Feira do Viño de Chantada contará cun pregoeiro de luxo, un dos grandes persoeiros das letras galegas como é Xosé Neira Vilas. Por outra banda, a apertura de inscripcións de adegas para participar no evento vitícola farase o día 10 de febreiro. As adegas interesantes en participar deben formalizar as solicitudes no Concello de Chantada.